A cultura alternativa tamén ten o seu espazo en Caldas. A vila despedirá o verán coa programación do Festival Orixe, unha cita herdeira do Orixe Candente que agora cumpre a súa terceira edición. É o peche cultural do verán, aínda que hai algunhas cousiñas previstas ao longo de setembro, pero o forte sería isto, e dun ano especialmente bo. Nos queremos presumir, ou presumimos sempre, dunha moi boa programación cultural, pero quero dicir que este ano fomos un pouco máis alá, non? A programación arrincará o 28 de agosto, dando paso a 4 xornadas que mesturarán teatro, literatura, poesía e música. Empezaríamos o mércores 28 de agosto cunha noite de curtas documentais, que sería ás 9:30 na Praza da Leña. Este ano vai tratar sobre a violencia de xénero aos ollos dun adolescente. E, posteriormente, tamén queríamos facer un debate para que todos os espectadores poidan falar da súa opinión conforme este debate e todo eso. Os xoves vamos ter conversas literarias. Ven o autor José Antonio Romero Seguín, que vai presentar o seu libro Misa de náufragas. Vai ser tamén ás 9:30, pero neste caso vai ser na Rúa Real. O venres 30 teremos poesía na rúa. Ás 9:30 no Campo da Torre virán diferentes autores e autoras para ler a súa poesía. O sábado 31 ao final pecharemos o noso festival co concerto ás 9:30 no Malecón do Xardín. A xornada clave será o 31 de agosto. Ese día celebrarase o festival propiamente dito, con actuacións musicais de grupos galegos. Un dos grandes grupos galegos do rock, que está en todos os festivales grandes a nivel nacional, Jonander, unha banda de Pontevedra, a Neicoi, que son prácticamente todos os componentes de aquí de Caldas, Soldiers, Thomas Dylan e Balea. A cita ademais ten tintes solidarios. A entrada será a cambio de comida que se doará ao Banco de Alimentos. A contía recadada medra cada edición e, de feito, o ano pasado roldouse a tonelada de alimentos que se entregaron á ONG.